tocar un tema como Rosalía en Galicia, pois sempre dá un pouquiño de respeto, por non dicir moito medo. Comecei a mergullarme un poquinho nas súas obras, nas súas biografías, nos seus textos, e descubrín pois unha muller totalmente diferente ao que eu agardaba, o que a min ensinárame. Unha muller cunha forza pois increíble. Dixen, pois, isto teño que leválo ao cómic ou teño que facer algo con esta historia porque esta muller ten un montón de vivenzas, reivindicacións pois feministas, ecolóxicas, que daquela pois iso non existía. O que vou facendo é coas súas propias poesías, os seus trozos, non, da súa narrativa, vou facendo pois un percorrido por toda a súa vida. Era unha muller xove que vivía en Santiago de Compostela durante a súa xuventude, que estudaba no liceo, que estudaba música, que leía, que conversaba con xente da súa idade. Gústame moito tamén facer unha técnica de collage, quixen darlle pois unha dimensión diferente, non? Algunha das páxinas que aparecen na BD, pois temas surrealistas ou representacións un pouquiño oníricas para falar da súa vida, pois é como un resumo de persoaxes pois que polos que ela pasa.